Un café en Ames, con Seu Bermúdez. Hoxe quedamos para un café en Ames con Paula, unha rapaza con moitos hobbies, soños e ganas de vivir. Paula non ve cos ollos, pero ve coa alma, coas mans e coa axuda da súa familia. A miña proposta de hoxe é algo distinta. É a de deixar todo o demais a un lado e afondar no que realmente é Paula cando fala de quen quere ser, do que lle fai sorrir e do que lle fai soñar. Hoxe imos coñecer ese moito máis de Paula. Benvida, Paula, como estás? Benvida, moi ben. Acabamos de facer un tour polo estudio, cortesía de Juan. Moitísimas gracias, Juan. Gracias. Gustouche? Moitísimo, encantoume, porque a min todo este mundo sempre me gustou. Vimos o espazo no que está Juan, o espazo no que estamos grabando nos aquí, e, bueno, un soño cumprido, pode ser, Paula? Sí, totalmente. Que cousas che fan perder a noción do tempo? Pois cando normalmente todo o que teña a música, os perfumes, agora estou facendo mosaicos, posavasos, bandexas, esas manualidades en xeral fanme perder, como que se me pasa como todo máis rápido, non? Así. Tes moitos hobbies. Sí, moitísimos. E unhas mans, polo que me din, privilexiadas. Bueno. Grazas. E falábamos antes que tiñas ganas de facer radio e de facer podcast antes de conectar o micro. Sí. Contanos un pouquiño máis sobre iso. Bueno, pois eu creo que 3 ou así, 4 anos. Fixen un curso de radio porque sempre, cando era así máis pequena, non? Pois dicía, que guai, cursos de radio, encantaríame facer algún día algún curso de radio. Había un chico que era de cerca do Courelo, así, que se chamaba Román, e dixo, pois eu fago cursos de radio, gustaríache probar? E dixen, pois encantaríame probar, encántame, é super divertido. Aquí donde a escoitades ten o seu micro, a súa mesa de sonido, sabe manexar o programa de gravar, de editar, e é unha artista. E penso que ten en mente algún proxecto relacionado coa radio ou co podcast. Sí, porque o feito de facer podcast pareceme tan interesante, divertido, non? E que pode haber tantos tipos de podcast, non? Pois desde, por exemplo, como día a día de alguén, non? Sí, como un blog ou así. Sí, como unha especie de blog, ata podcast de viaxes, de distintas tradicións incluso. Para un podcast así de diario, a modo de... Bueno, pois así algo cortiño que se escribe todos os días, hai unha plataforma, despois paso xa polo WhatsApp, que se chama Prestapoz, que consiste en... Ti mandas, fixo a John Boluda, un marketer super recoñecido no noso país, ti mandas un audio a WhatsApp ou a Telegram, a un número que facilita a él, de máximo 1 minuto, e súbese como podcast na aplicación del. Wow. E está super guai para eso, para facer así todos os días, como pequeno diario ou como... Non sei, pareceme unha aventura interesante, 1 minutiño ao día para deixar aí o teu legado de voz, non? Buah, estaría chulísimo. Despois paso, xa, e botas unha ollada, nunca mellor dito, non? Como levas este tipo de expresións que eu penso moitas veces? Porque antes dixenche, vémonos nun rato, botaslle unha ollada... Bueno, a verdad que xa, como se diría, xa fixen callo, non? Claro. Porque... Sí que cando era máis pequena, pois bueno, sempre te molestaba, no mellor. Sobre todo na escola, cando dicían vedes a pantalla, e claro,
eu dicía, non. E claro, pero pasou o tempo e dixen, bueno, pois xa é como que sae só, pero non pasa nada. Claro, é unha forma de falar que temos tan integrada que é difícil cambiarlo, non sabes nin que expresión empregar. E ti escoitas podcast? Sí, de feito descubrí un podcast que de un chico que non sei moi ben de onde é, que fai como leva xente a programa tamén, pero desde xente que non é famosa, ¿no? Hasta famosos, contan pois anécdotas, así, pareceme super guai e interesante. O teu último descubrimento, lembras o nome? Do chico? Sí, ou do podcast? Creo que o podcast é Porque crees lo que crees. E está moi divertido. Interesante, interesante. E se ti fixeras un podcast, pensache algunha vez de que falarías ou que contarías? Pues, claro, pois, non sei, pois depende. Ás veces gustaríame contar como as anécdotas, ¿no? De, pois, algunhas cousas que me pasaron, pois, no día a día, nalgúns viaxes. Encantaríame un podcast sobre anécdotas. Estaría guai. Eu escoitaría, xa terías un ointe. Supoño que os teus pais o mellor tamén te escoitarían, o mellor 3 ointes. Sí. Hai algún soño que teñas que nunca adiviñaríamos os que te coñecemos? Algo que nos sorprendera. É unha pregunta difícil, Pois é que teño moitos soños, pero quizáis como, o meu cantante favorito, pois que eso, o que vou dicir, bueno, é casi nulo, imposible, pero que me subiran ao escenario e cantara con el. Wow. Algunha canción. E podemos saber quen é o teu cantante favorito ou é secreto de diario? Chámase Enrique Bumbrío, que cantaba con Héroes del Silencio. Sí, coñezo. Pois, oye, hai que soñar en voz alta e quen sabe o que pode pasar, onde nos levará esta vida, ¿no? Ojalá que algún día puidese, porque, bueno, desde os 8 anos son fan del. É unha das ventaxas do podcast e da radio, ¿no? Que vai nas ondas e nunca sabes a quen vai a chegar. Claro. Deixámolo aí. Sí. Deixámolo aí a ver que pasa. Se poideras vivir un día perfecto inventado por ti, como sería? Pois creo que levantaríame cedo porque son de pouco dormir, e despois de desayunar asearíame e logo iría a unha perfumería a ver perfumes e logo daría un paseo pola rúa e despois tomaría un viño que gústame, que ahora estou empezando a probar. Ajá. E nada, despois á tarde daríame un baño ben quentiño, así con perlas de baño, así, e logo vería, pois non sei que serie vería, porque gústame moito The Good Doctor, que igual, pois, un capítulo de Good Doctor. Un planazo. Cando é o teu cumpleanos, o teu aniversario? 11 de setembro. Ui, pois papá, mamá, estaría eu preparando un día perfecto, para esta rapaza que ben o merece despois de superar segundo de bacharelato, ¿no? Creo que foi un ano ben difícil para ti nos estudos. Foi un ano complicado. Sí. Pero aquí estás. Sí. Victoriosa e contenta, non? Sí. Contanos que idilio tes cos perfumes. É unha cousa que che gusta moito dende ben noviña, verdad? Desde que era, tiña 3 anos, sempre estaba
E de feito fixébame no perfume da xente e dicía eu, bueno, pois cando sexa maior a ver se podo facelos, que bueno, xa os facía dende antes, pero agora sí que son capaz de fixarme no da persoa e intentar crear algo similar. E esa é algo que, bueno, que cada vez quero facer máis e a máis xente. Que guai, que guai. Hai unhas semanas fixen un programa cos meus fillos, meus dous fillos. Iba a decir cos dous pequenos, pero se me escoita maior que ten 5 anos, igual non lle parece ben. Entón fixemos un xogo moi divertido que foi en tarxetas escribir preguntas e respondelas todos, non? Wow. E escollín as que máis me gustaron por se te apetece xogar comigo igual que xoguei cos meus fillos. Wow, claro, sí. Animaste? Vale. Sí. Non hai que pensar moito, vale? Un pouco que che veña a inspiración. Tes algún superhéroe favorito? Pois non sei, a verdad que non sei. A verdad que non teño así ningún que digas, buah, pois este é o meu favorito. Aceptamos a Enrique Bunbury como superhéroe favorito? Por suposto, sí. Sí. Se foras un animal, cal serías? Un can. Telo claro, non? Sí. E concretamente un Pomeranian, creo. Uy, que lindos. Porque de que cor? Pues non sei si así, color mel, así. Uy, que porque bonitinho. Esos cans pois son moi mimosos e cariñosos. Así moi agarimosiños. Que lindos, que feitiños. Sí. Vale, aquí podes elexir unha peli, unha serie ou un libro que che guste. Pues quedaríame con a triloxía de Blue Jeans, Canciones para Paula. Non o coñezo, anotareino. Que che fai enfadar de verdade? Porque aquí vemos te moi boiña, moi doce, pero seguro que hai unha Paula que se enfada ás veces. Pois a verdade é que non sei, non me enfado nunca. No? No. Pois eso é un superpoder, que era a miña seguinte pregunta. Que superpoder quererías ter, pero xa te eso de non enfadarte? Sí, a verdade que de feito en teatro sempre hai un papel, no, que como de anóxate moitísimo, moitísimo, moitísimo. Pero a mí non me sae. Non te sae? No. Que superpoder quererías ter? Diría que teletransportarme, quizáis. Poder o incluso tamén diría estar en dous sitios á vez. Interesante, interesante. Sí. Queres facer tantas cousas que xa precisas de sí. duplicar o tempo. Sí. Se foras invisible por un día, que farías? A ver, igual isto soa un pouco... Pode ser friki, flipada, que se che vai a pinza, estamos para iso. Encantaríame convertirme, bueno, claro, sería invisible, pero coarme como na casa, bueno, vamos a ver, na casa de Bunbury e ver como que fai, ¿no? Como é un día na súa vida. Como é, claro, porque sempre tiven curiosidade de, e como será, que fará, porque, non sei, sempre tiven esa curiosidade de que farán os famosos dentro, o sea, fora de cámaras, vamos. Sí, na rutina, no día a día, non? Sí. Que guai, que guai. Pois temos falado xa neste espazo que unha das túas ilusións é facer un podcast, un programa de radio. Sí. Quen sabe, mesmo igual acabas facendo televisión ou calquera cousa que ti te propoñas. Sí. E agora mesmo ti máis eu temos trazado un plan coa complicidade de Juan e é que imos te ceder os mandos do programa. A partir de agora teu este espazo dun café con Ames, así que todo teu. Rula, contanos. Bueno, pois eu tiña pensado pois entrevistarte a ti, pero bueno, non son preguntas difíciles. Vasmo poñer fácil? Sí. Como che puxen eu a ti? Fácil ou difícil? Fácil, sí. Vale, perfecto. Facemos bo equipo, entón. Sí. Pois veña, ti me dirás. Pois cando
cando empezaches, así, cando comezaches neste mundo da radio, dos podcast? Pois mira, na pandemia fixen un experimento porque eu sempre fui unha persoa moi cuidadora e sempre estaba a típica dos grupos que organiza as ceas, que está pendente de todo o mundo e durante a pandemia fixen un experimento de darlle a volta a ese asunto, ¿no? de deixarme querer, deixarme coidar e ver que xente me preguntaba como estaba e como ves un pouco friki tamén este experimento, pero estamos nun lugar de confianza. Claro que sí. Entón, con todo ese tempo libre que me quedou, a mí sempre me gustaran moito as entrevistas e como ben dicías ti, coñecer a xente un pouquiño máis nesta parte pois máis íntima que o mellor non se amosa tanto no público, non? Wow. E entón empecé a practicar. Eu traballaba de administrativo nunha empresa na que estive en 20 e pico anos, non tiña nin idea nin de gravar, nin de micrófonos, nin de editar, e que non sabía nada, partía de menos 10, vamos. E que fixen? Pois co que tiña a man, que non era outra cousa máis que o micrófono dun xogo de karaoke da Gui da miña filla. Ostras. Pois con ese micrófono descarguei o Audacity, que ben coñeces ti de editar tamén. Sí. E con ese empecé a facer probas e a xogar un pouco, non? A ver un montón de tutoriais en YouTube e a aprender, pois eso, a gravar, a editar, como modular a voz e como poñer unha musiquiña por debaixo, bueno, todas estas cousas que nos gusta facer en edición. E así empecé morta de medo, non me gustaba nada a miña voz, non me gustaba nada o meu acento, había moitas cousas que non me gustaban e así empecé. Isto era 2020 e en maio de 2021, o día do meu aniversario, o 5 de maio de 2021, publiquei o primeiro episodio do meu podcast. Que guai! Que bonito. Foi o meu regalo de aniversario. Sí. Ai, bueno, precioso. Agora celebro doble. Este último 5 de maio foi o meu 5º cumpleanos de podcast e o 49 cumpleanos de vida. Ai, pues felicidades. Moitas gracias. Nada. Bueno, aquí, esta pregunta igual é un pouco complicada, pero... Bueno, intentámoslo. Que lle dirías a alguén que está o que o seu soño é, pois, entrar neste maravilloso mundo e que non, o sea, bueno, que sabe pouco como de gravar e así. Vale, pois diríalle que todo se pode aprender, vale? Sí. E que o intente, porque moitas veces temos medo a facelo, a que non saia ben, ou temos vergonza de quen nos vai escoitar. Ti sabes que eu traballo con persoas, ¿no? Con persoas que fan podcast por temas de negocio e por hobby tamén, ¿no? Entón, atopo isto en común en todos os perfis, eses medos a facer o ridículo, que me vai escoitar, non o sei facer, e eu diría que o intentaras, porque podes dedicarlle un tempo e descubrir pois, que efectivamente non era o teu e pasar a dedicar o teu tempo a outra cousa, ou podes descubrir todo o mundo maravilloso que hai na radio, nos podcast, as persoas as que coñeces, os eventos de podcasting que hai en Galicia e fora de Galicia nos que se coñece a xente estupenda, vas falando con outras persoas que che recomendan podcast ou que te invitan a dar unha charla ou a coñecer a outras persoas e pode ser unha gran aventura, non? No meu caso foi a aventura da miña vida, foi das mellores cousas que me pasaron na vida e que non quedes coas ganas, non? De polo menos intentalo. Si descubres que é o teu e queres seguir para adiante, estupendo. E se descubres que non é o teu, pois tamén sacas esa espiniña, non? Non quedas coas ganas de probar. Claro, es que si eu tamén claro, es tan guai, a min pareceme tan interesante todo isto. O mellor chegar á radio é máis difícil porque, bueno, pois hai que ter pois, o mellor uns estudios, unhas circunstancias e unhas cousas, pero facer un podcast pois amateur, como que empecé a facer eu, aínda que despois se converteu en parte do meu negocio, realmente só precisas un micro ou podes gravar co móvil ou incluso co micrófono da webcam ou do teu portátil podes probar e facer cousas, e hai un montón de ferramentas gratuitas e podes probalo
sin ter que facer unha grande inversión económica. Obviamente sí que hai que dedicar un pouquiño de tempo e un pouquiño de ilusión, pero podes probar de forma moito máis fácil que hai o mellor 20 anos que era como un soño, pero deses irreais, casi como ir á lúa, ¿no? Claro, como casi imposibles de cumplir, casi. Agora é moito máis fácil, ¿no? Sí, a verdad que sí. Falábamos antes de que estaba rematando este curso escolar de segundo de bacharelato, que soe ser un dos cursos máis difíciles Sí, de todos, creo. Sí. Toda a xente acaba como moi cansa, moi agotada. E agora que ti o rematache, que plans tes para este verán? Pois para verán, bueno, pois como deixar a un lado o tema estudos, dedicarme pois a ir á piscina, a ir de paseo, facer manualidades, non sei, así... Descansar, ¿no? Descansar, sí. Estar tranquila e descansar. Sí. Vale, e de cara ao ano que ven, tes pensado algo ou estás todavía en proceso? Pois hai estivemos onte na 11 e hai unha empresa que se chama Ilunion. Sí, coñezo. Pois unha das ideas que teño é facer unha entrevista así de traballo, meterme no mundo de atender chamadas. Pois, por exemplo, hai unha chica que traballa en Madrid que leva unha centralita nun edificio de 20 plantas. Sí. Pois atende todas as chamadas, pois non sei moi ben como va, pero imagínate que alguén chama a centralita e di: ai, gustaríame falar co hotel de Madrid, Union, tal. Eu pasaríalle como a extensión falarían eles co hotel que les... Moi ben, moi ben. Coñezo ben o hotel, un dos hotéis Ilunion de Madrid, porque é unha das miñas clientas que ten moita sensibilidade con estes temas. Facemos eventos ali de vez en cando e sempre vamos aos hotéis de Ilunion precisamente pois para colaborar e para formar parte disto. Así que, mira que guai, que casualidade, sí. Non haberá empresas e hotéis no mundo. Ostras. Que temos que coincidir aí. Que forte. Decíasme antes que facías mosaicos. Sí. Queres contarme un pouquiño máis como fas? Sí, claro. Pois eu compro por internet como unhas bases de madeira, sí, que son redondas, hexagonais, cuadradas cun redondel no medio. Tamén teño como unhas teselas de cristal, así cadradiñas lisas ou rayadas. Sí, que poden ser, por exemplo, para que a xente en casa imagine, como estas piscinas que teñen cadradiños de cristais, sí. para sí, unha cousiña así, pode ser? Sí, así como esas, pero así como máis pequeniñas, sí. Así. Teño a cola branca, como primeiro embadurno toda a base de cola, e vou despois pegando cada tesela. Imagínate, pois pego unha aquí, logo digo, pois arrastro así e a poño aquí, logo poño outra así. Vou como facendo debuxos, ¿no? Sí. Así cas teselas. E logo lle poño argamasa entre elas, como o que hai entre os azulexos da parede, que sí. Para que quede como máis suxeito, lle dá como outra cor, e logo unha capiña de barniz. E fas debuxos abstractos ou formas concretas? Suelen ser abstractos, a verdade, porque pensei en facer así, pois, flores, cruces, así como pero é bastante complexo. Ás veces como que me desvío e tal, e como, pois,
que frustrante. Xa, é que é complicado e sobre todo as cousas así de artesanía, no? Así manuais, Sí. é moi difícil ou non che ven a inspiración ese día, Ah, no? tal cual, sí. Ou Sí. non sae ben. Vale, pois estamos chegando ao final deste episodio, deste programa e desta tempada de Un Café en Ames, e gustaríame que nos contaras que tal a túa experiencia. Sei que non é a primeira, que xa tes grabado noutras radios, pero que tal a experiencia como flamante protagonista? Bueno, súper bonita, ¿verdad? Es como antes de ir, bueno, estaba súper nerviosa, pero eran unos nervios bonitos destes que dis, estou nerviosa, pero qué guai, ¿no? De ilusión. Sí, como moi ilusionada, tiña moitas ganas de vir aquí e coñecer este espazo e gravar o podcast. A min sígueme pasando, se che sirve de consuelo. Sí. 5 anos despois de facer podcast e 1 ano despois de estar na radio, sígome poñendo nerviosa e como vos dicía antes, entre risas, ás veces aínda digo, non me chamará o convidado e me dirá que non pode ir ou tal, porque despois chego aquí e xa se me pasa todo en canto entro pola porta. Pero sí que me sigue asomando, non? Eses nervios, esas inquedanzas. Era tal e como ti imaginabas ou algo diferente? Tal cual, como me imaginaba. Porque, claro, eu tiña en mente, porque sí que cando gravei o podcast en Garaxelán, que era a radio onde estaba, sí que como que os que... Porque había máis de... Éramos 3 ou así, creo. Éramos 3 personas e o técnico e o rexidor, non? Por así. E nós estábamos na sala, pero sí que os que nos entrevistaban e tal estaban como aparte. Sí. Estaban como... E a min gústame máis como isto que estamos xuntas e tal, porque como máis non sei, máis cercano, así. Máis íntimo, máis cómplice, non? Ao Sí. final estiramos un pouquiño o brazo e nos tocamos, claro, verdad? sí, tal cual. Pois moitas gracias por vir, alégrame que disfrutaras. Neste final de tempada quero dar as grazas ao Concello de Ames pola oportunidade de participar nesta Radio Cidadá, a todo o persoal de Ames Radio pola súa axuda e pola súa profesionalidade e, por suposto, as persoas que nos escoitades e a todas as persoas que deixaron a súa pegada neste estudo, neste programa Un Café en Ames. Juan e Belén de Ames Radio foron os flamantes primeiros protagonistas estrearon este espazo, como non, teria que ser seu. Óscar de Libraría Bandini, Carlos do Exército Mequemeque, Natalia, Cristina, Mari Carmen, Martín, Juan, José Ramón, Jesús, Moncho, Robi, Eva, José, Nieves, Óscar e Carlos de Arcea Adames, Noelia Álvaro de Serea Films, Micaela Beiro, Tais e Susana de Damán Compostela, Mónica de 20x20, Emma e Jacobo, os meus fillos, Sandra de Omoroteu, Juan Diego de Espazo a Proa e Paula aquí ao meu carón. Moitísimas gracias a todos vos por formar parte deste espazo. Amenazo con volver o ano que ven, renovar votos con Ames Radio e seguir un aniño máis por aquí compartindo historias e curiosidades de Ames e da contorna. Moitiñas gracias, Paula, Moitas gracias. por vir. Vémonos pronto. Graciñas, Juan, un bico desde aquí e vémonos o ano que ven. Unha aperta.